Eu entrei no BNG nun momento no que se estaban confeccionando unhas candidaturas electorais municipais para o 2010. Ata o momento eu sempre pensei en nacionalista, pero non militar activamente aínda, non? E nese momento fíxeno, aceptei a proposta e ademais hai outro motivo obvio, que é que eu sentín a necesidade de arrimar o ombro para ir á abordaxe da piratería que se nos estaba vindo enriba, non? Por que o nacionalismo? Pois é unha pregunta que ten unha resposta moi sinxela, non? Cando naces coas raíces chantadas nunha terra que tivo que soportar dunha maneira dramática, anos e anos, o expolio dos caciques, dos colonizadores, dos negacionistas e dos, digamos, desertores do noso patrimonio, actuando ademais pois como, digamos, como axentes e como servidores dos seus enemigos. O corpo que che pide non é outra cousa máis que, bueno, pois aportar o grán de area da túa persoa, no que poida ser, para colaborar a loitar contra todas estas desfeitas, non? Que é para min o BNG? Pois para min o BNG neste momento é a única ferramenta política e social capaz de demostrar con todos os seus acertos e tamén cos inevitables erros a súa disposición continua a traballar polas causas pendentes dunha Galiza soberana, sin mochilas foráneas e, por suposto, sen hipotecas de ningún tipo. Ben, os momentos dos que un se sente máis orgulloso, pois, con respecto a iso, teño que dicir que, aparte de todas as satisfaccións que producen as cousas que saen ben no traballo do día a día, teño que dicir que o día que me produciu, digamos, o orgullo máis grande de pertencer ao BNG, quizáis que fose o día no que, na saída do momento máis duro da pandemia, fomos merecentes da resposta positiva de máis de 250 militantes e simpatizantes que encheron a praza do Concello no mitin das galegas do 2020, no que a nosa voceira nacional, Ana Pontón, se dirixiu a todos nós. Días como este, desde logo, son os que che dan folgos para seguir traballando día a día, non? Sobre o futuro da Galiza e do BNG, penso que, ademais, é moi acaído incluir na mesma pregunta as dúas cousas, non? Xa que, digamos que o futuro do país e o BNG están vencellados dunha maneira indisoluble, non? As outras forzas políticas, as outras propostas políticas, nin están nin se lles espera na verdadeira defensa, digamos, dos intereses deste país, digamos, das súas identidades, non? Penso que o éxito, digamos, do triunfo cara ao futuro da Galiza e do BNG, pois, depende moito de se o BNG é quen de transmitir e de convencer cada vez máis a unha base cada vez máis ampla, non? Do concepto de que a soberanía é unha fonte de solución dos problemas dos galegos e das galegas. Todo iso desde a asunción das nosas identidades e, por suposto, desde a soberanía ideolóxica e persoal de toda a nosa xente. Para todo isto, por suposto, que fan falta todas as mans e todas as nosas vontades.